Ola, son Pachi Vázquez, secretario xeral do Partido Socialista de Galicia. Quero darvos as gracias a todos por as vosas preguntas, por o que aportan e por o que é poder participar con vos das inquedanzas que ten o noso país. Esta é unha experiencia que intentaremos repetir e, dende logo, para min é unha experiencia que me enriquece porque sei cales son os problemas que tendes e, sobre todo, que vos preocupa. Espero poder repetir moitas veces estes contactos e, dende logo, no novo mundo de comunicacións, contade con que sempre estarei disposto a participar en este tipo de diálogos, en este tipo de conversas que creo que son boas para Galicia e boas para nós. Eu creo que é un anuncio de tranquilidade para España, compromiso, había dito que estaba 8 anos, estuvo 8 anos, cos deberes feitos, resolvendo os problemas de España, reforma laboral, reforma de pensións, e creo que agora, a partir de aí, eu non teño máis cabeza que para pensar en levar adiante as eleccións municipais e autonómicas. O tema das primarias non son partido, nunca pon nervioso a nadie, solamente é o Partido Popular o que ten que estar preocupado. Non toca falar deso. O secretario xeral falou de primarias. Para nós as primarias son unha cousa positiva. Outros partidos non saben nin o que son as primarias. Por iso que nós, en principio, faremos primarias ao pasar o día 22 de maio, pero calquera outra fórmula pode estar aberta tamén. Sempre o tema de deixar paso ou non deixar paso, no modelo democrático é moi discutido. Teñen que darse dúas condicións, que ti te sintas con forza e que a xente che dé a súa confianza. Eu creo que en este momento os nosos candidatos de Lugo, de Santiago, se sinten con forza e teñen confianza. Por iso que o tema dos mandatos creo que é un tema moi personal. Bueno, aí teño moi claro que os ciudadanos non che preguntan por parcelas. Os ciudadanos, se eu fose un veciño dun concello, miraría que foi para min ese concello, bo ou malo. Afinar a si goberno o Bloque, si goberno o PSOE, se é unha coalición, eu creo que non chegamos a tanto. Nós, si pactamos un goberno de coalición, somos responsables desa coalición e temos que responder ante os ciudadanos por esa coalición. Conocendo a que nos enfrentamos, que a especialidade deles é o xogo sucio, non? Para eles vai ser sempre unha tendencia natural ir ao uso da administración contra aqueles que non pensan como eles. Eu eso o teño clarísimo. Nós temos que falar do que lle preocupa aos ciudadanos, pero eles non quepa dúda van a usar a administración contra os gobernos distintos ideolóxicamente. Feijóo vive en Vigo e ten a cabeza contra Vigo. Feijóo, desde que leva gobernando 2 anos e un mes, só está preocupado porque donde il non goberna, que teñamos líos. E usar a Xunta de Galicia como un ariete contra Vigo o demostrou na lei de caixas, o demostra na conflictividade permanente que xenera, pero creo que os ciudadanos de Vigo lle van a pagar ca moneda democrática, non, co voto nas urnas, para que vexa que hai que saber respetar os que son distintos. Bueno, son opinións complicadas, non? Nós apostamos claramente por os servicios públicos. Indiscutiblemente, nos dereitos básicos fundamentales. A educación, a sanidade, a dependencia, as prestacións sociales. Esta é unha prestación distinta, que si é posible debe facerse sempre dentro do servicio público, pero hai casos que veñen de atrás que son moi complicados. Ao final, eu creo que sería un elemento de debate no que habría que afondar moito. A compatibilidade é clara. Non se pode estar na pública e na privada ao mesmo tempo. Non se pode nin se debe, porque, aparte, desviar dun lado hacia outro está automáticamente penado, non? Pero as listas de espera medran por algo máis. Medran porque hai un goberno que non cree na sanidade pública, que recorta os planes de medicina preventiva, non? E está claro que a mellor maneira de
que non haxa máis enfermos e prevenir as enfermedades. Ir á atención primaria, non esperar a que chegue o enfermo ao hospital. É unha cousa que o Partido Popular non lle sona nunca nada ben, non? Hai que empezar de baixo arriba, hai que tratar de que os profesionales teñan dedicación completa e, sobre todo, fomentar un incremento das incompatibilidades. Bueno, eu creo que a frase máis desafortunada que dixen probablemente en estes 2 anos, non? Querendo dicir unha cousa positiva, eu quería expresar que nun momento, esa frase está dita nun momento de maior crise económica, e todos falábamos de sosteñer o estado de benestar. Nun momento en que o Partido Popular quería cortar o estado de benestar, non? Cortar, podar, bueno, son frases que está claro que non van acordes. O elemento diferencial dos socialistas é a defensa do estado de benestar. E pasado aquel momento tan duro, eu sinto-me orgulloso de que Zapatero e os socialistas consigamos salir desta crisis con un respeto total hacia o noso estado de benestar e apostando por as políticas sociales. Galicia ten 2 crisis. Ten unha crisis crónica, non? De que temos un problema demográfico, envellecemento, illamento, non temos mozos e mozas, e ao mesmo tempo, os poucos mozos e mozas que temos, non lle facemos nin caso, non lle damos oportunidades, non apostamos por a formación, por a educación, por o coñecemento, por o investimento, por a investigación e por a innovación. Eu creo que a salida da crise non ten atallos. Nada volverá a ser igual, pero hai que apostar por formarnos, por ter cada vez máis órdenes de cousas, no sentido de que sepamos hacia onde queremos apostar, e, dende logo, non vale ir dicindo que para que vamos formar os nosos mozos e mozas se depois non van a ter traballo. Eu estou seguro de que a salida pasa por invertir en investigación, formación profesional, formarnos cada vez máis, política de ventas internacionais e aposta por sectores estratégicos. Non hai milagros. Bueno, eu vexo que esta é unha pregunta que a moita xente nova e non nova, non, que lle preocupa moito. Está claro que Europa, somos Europa, solo vai a competir cando teñamos capacidade de productividade e coñecemento. Temos que investir en investigación e en innovación. Hai que investir en universidades. O que está facendo este goberno é un erro, non un erro para hoxe, senón que é un erro claro para mañá e para o futuro, porque competir en salarios baixos, competir en mão de obra barata, eso nunca competiremos con outros países emerxentes. Nós, se non invertimos en investigación e investimento en innovación, o temos imposible. Por iso que este goberno camiña cara atrás. Hai que ter máis becas, hai que ter máis investigadores, hai que fomentar planes como INCITE ou similares, hai que apostar por os fondos tecnológicos, e, dende logo, todo o que pense que hai outro camiño para sair desta crisis está absolutamente equivocado. Bueno, o máis importante para min é que o anterior plan eólico era legal. Por unha cuestión ideológica, o goberno do Partido Popular tumba este plan eólico. Retrasa 2 anos o plan e se dan circunstancias adversas. Caen esas primas para energías renovables, se encarece claramente o crédito que permitía facelas e cae a demanda enerxética. Eu creo que lle diren un golpe de morte ao plan eólico, pero ademais vamos ter que pagar dúcias de millóns de euros en amortizacións por recursos. Eu creo que non só perdimos o tren eólico, senón que, aparte de perdelo, vamos a ter que gastar moito diñeiro público para pagar ese compromiso ideológico do Partido Popular. Bueno, o sistema educativo da casa é o que nos enseña as cousas cotidianas, non? Pero o que nos fai falta é unha sociedade que sexa moi competitiva en un mundo moi cruel. Sabes que
o Partido Socialista defende ser competitivos, xenerar unha economía e reinvertir en políticas sociales. Hoxe, para ser competitivos, hai que saber moitas matemáticas, hai que estar moi formado, e unha cousa non excluye a outra, pero, dende logo, se me das a escoller, quédome que as matemáticas en vez de con plantar patacas. Bueno, a nova Caixa Galega hoxe, por día señalado, se acaba de declarar por unha axencia internacional calificación de bono basura, o sea, lle falan, lle baixan o rating, non? Non hai que facerlle moitos casos a estes, pero que non cabe duda de que non hai milagro de fusión de Feijóo, se fixo o Partido Popular moitas fotos, nos venderon que estaba todo arreglado, e vai ser, unha vez máis, o goberno socialista, con un decreto que non apoiou o Partido Popular, o que vai a poñer no Banco de España 2.622 millóns de euros para garantizar a solvencia. Creo que temos 2 anos de oportunidade para corrixir erros. A solvencia da Caixa está garantizada, pero a galeguidade a teremos que ganar de novo con unha aposta da economía galega. Bueno, pois quedou en algo moi sencillo. O goberno de Feijóo imputado, directores generales imputados, dicindo que foron os conselleiros Rueda e Beatriz Mato quen armaron a trama Rueda e, curiosamente, propoñéndonos no Parlamento unha comisión de investigación a cambio de un silencio. Nin llevamos a dar o silencio, nin apoiamos a comisión de investigación. É o maior abuso de poder desde que Galicia está en elementos de democracia. Non se pode dar unha patada na porta dun sindicato e entrar ali arrasando por diferencias ideolóxicas. Bueno, teríamos erros e virtudes, pero creo que moitas virtudes, non? Eu creo que fixemos unha labor moi difícil, perder unhas eleccións é moi duro, e fomos quen de seguir de pé, de facer fronte a un goberno absolutamente totalitario, de poñer proposicións e iniciativas, e algún día faremos contas de canto diñeiro lle forramos a Galicia, a autovía de Carballo, defendimos as pensións non contributivas, e creo que fixemos unha labor positiva, pero evidentemente o bo empeza ahora nos próximos 2 anos. O galego é a lingua propia de Galicia. Nós temos 2 linguas oficiales, o galego e o castelán, pero a nosa lingua é o galego. E pode ser discutible que con absoluta libertad, pois cada un fale en castelán ou en galego na calle, na casa, pero como galegos temos a obriga de defender a lingua propia. E, dende logo, no Parlamento, sin discusión. Eu creo que un dos grandes erros destes galeguistas de novo cuño, como Feijóo, é que non se pode ser galeguista poñéndolle un pé no pescozo á lingua propia. Bueno, temos un problema en Galicia, non? Temos 315 concellos, temos miles, mira que digo miles, de aldeas que xa non vive nadie, miles de aldeas que queda un veciño, e case 8.000 nas que xa só quedan 10 veciños. Temos que falar deso. Temos que buscar un xeito de crear un elemento común, como un gran pacto, para buscar ese equilibrio territorial e que a nosa xente poda vivir con dignidade no mundo rural. Non é fácil, pero se non xeneramos oportunidades de traballo, de condicións de vida, o desmorece. E eu creo que ese é unha das grandes desafíos políticos que temos en Galicia. A mocidade, pois, para empezar, temos pouca mocidade. Un dos grandes problemas de Galicia é o envellecemento. Somos unha das rexións máis envellecidas de Europa. A nosa taxa de crecemento, de natalidade, en algunhas zonas non chega nin ao 0,9%. Para que isto estuvera equilibrado, había que estar no 2,1%. Entón, temos un problema de fixar poboación xoven, un problema de que nazcan nenos, e iso só se arregla tamén con un gran pacto que por ahora o goberno non quere saber nada dele. Hai partidos que van de talante dialogante, pois agora de verdad non apostan nunca por eso, non. O mellor modelo é educación, educación e educación. E, sobre todo, crear espacios para aprender a convivir na diversidade. O están facendo concellos socialistas. Nas grandes cidades se están creando centros para a formación na diversidade, pero, sobre todo, eu resumiría, non? Esa cousa que non lle gusta nada ao Partido Popular,
que educación para a ciudadanía é aprender a convivir na diversidade. Eu creo que é o elemento principal. O PSDG o que ten moi claro, eu creo que como toda España, é que temos unha dependencia enerxética que cada vez que pasa algo se tembla a nosa economía, non? Temos que ir a un modelo de non dependencia enerxética. Primeiro, temos que consumir menos enerxía, ser máis eficientes no consumo e, sobre todo, empezar a ter un autoabastecemento fundamentalmente en enerxías renovables. Se dependemos dos fósiles, cada vez a nosa economía vai a ser máis vulnerable. No Partido Socialista hai unha decisión que é que o día que se presenten as listas para as eleccións xerais Congreso e Senado, ese mesmo día non pode haber xa nadie que teña 2 cargos na nosa formación política, me refiero a cargos institucionales. É unha decisión natural, valiente, pero que topa resistencias. Eu lle pido a todos os que nos escoitan que non lle tere mamau e que temos que defender esta tesis. Hai 2 palabras claves na vida do Partido Socialista, que nós nas nosas asambleas temos dereito a falar e a votar. E nós vamos a defender sempre que unha asamblea socialista podemos ter opinións distintas, pero sempre temos que permitir que a xente fale e que a xente vote. Eu creo que non é que non se aposte por unha decisión específica, non. Moitos de nós estamos debutando en esta nova xeito de comunicación, pero estou seguro que teñen futuro. Eu vou recomendar permanentemente a todo o mundo, hasta onde poda, non as forzas políticas, as sociales, as económicas. Temos que tratar de entrar todos aí. Eu, desde logo, síntome moi cómodo. Creo que é unha visión propia a nosa rede social galega que non está reñido con ter participación en outras redes. O futuro pasa por interconectarnos a nivel mundial, pero sobre todo por conectarnos entre nós mesmos. Esa votación no Parlamento é un erro. É un erro que ten moito de provocación social, que tamén é certo que se alimenta con demagogia, pero sin paliativos os eurodiputados teñen que corrixir eso. Nós temos que ir ao mesmo ritmo que a nosa sociedade. Se a sociedade apreta o cinturón, o político ten que apuntar 2 puntos máis o cinturón para dar unha imaxe de que estamos absolutamente identificados. Ese erro hai que arreglalo, estou seguro que na votación seguinte hai que correxirlo, hai que pedir perdón e hai que conseguir que nadie vexa en xestos como estes un distanciamento entre a política e os ciudadanos. Bueno, rematamos o que son as preguntas. A verdade é que de todos os tipos, de todos os temas, pero o máis importante, temos que vernos máis veces, temos que seguir falando e contade con que sempre contestarei dando a resposta máis sincera, a resposta máis clara que teña, sexa cal sexa o tema que me plantexedes.